O Concello de Lousame organiza un obradoiro gratuito de banda deseñada que terá lugar este 21 e 22 de outubro na Casa da Cultura. Será impartido por Noel Pérez. Un obradoiro organizado polo Concello de Lousame en colaboración coa Deputación da Coruña. O colectivo Bella Escola e o deseñador, ilustrador e muralista Noel Pérez, Nove Noel, que será o encargado de impartir o obradoiro. Pablo Castiñeira, do colectivo Bella Escola, explicou que o obxectivo deste obradoiro é achegar a banda deseñada a todos os públicos. Ensinaranlles dende como facer paisaxes ata o proceso do cómic. O obradoiro será impartido polo ilustrador Noel Pérez. Os mozos e mozas que desesen participar no obradoiro gratuito de banda deseñada teñen que dirixirse á Casa de Cultura de Lousame ou chamar ao teléfono 981-82-5780. Tamén poden enviar un correo ao mail casacultura@concellodelousame.com.